A traiñeira do Náutico de Ribeira xa está lista para unha nova temporada. Os remeiros participarán na Liga B cunha embarcación equilibrada entre veteranía e xuventude. Posta de largo do Club de Remo Náutico de Ribeira, o equipo presentou este sábado a embarcación que competirá esta temporada na Liga Galega de Traiñeiras enmarcada na Liga B. O presidente da entidade, Jesús Silva, destacou o traballo feito para que o equipo masculino poida competir esta temporada. Para nós é un éxito feito de poder sacar o barco ao mar, debido a, ao largo de toda a temporada tivemos diferentes baixas, máis que nada motivadas tamén por temas de traballo, de estudios, e logo, problemas personais dos diferentes remeiros, e xa nos o feito de poder competir nesta liga para nós é un éxito, intentar estar aí na pelea, intentar disputar todas as regatas e logo o resultado, estará un pouco marcado polo nivel tamén do resto dos equipos. Este ano 7 equipos competirán na Liga B, onde hai unha gran presenza da comarca con Ribeira, Puebla, Rianxo e Cabo da Cruz B. E os remeiros ribeirenses intentarán dar o mellor de si nas probas. A plantilla está cerrada, moi xusta, de feito tuvamos incorporacións de última hora, de feito neste último mes tivemos 3-4 incorporacións debido a estas baixas de última hora, e intentar acoplarnos o máis rápido posible e a ver onde nos sitúa a Liga. O equipo foi probándose na pretemporada, polo que afronta a tempada con confianza e sabedor do nivel con que arranca. Creo, debido a estes últimos resultados das regatas de pretemporada que tivemos, creo que Rianxo vai estar un pelín por riba do resto dos equipos, e logo, a ver, eu penso que podemos estar incluso con Chapela B, incluso con Bueu B na primeira tanda peleando. O Ribeira ten un plantel equilibrado con xuventude ou haber remeiros de 15, 16 e 17 anos e veteranía. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, arropou o equipo na súa presentación e avanzou que a futura sede do Club de Remo está a piques de ser unha realidade. Vamos decir, agora sí xa que estamos na reta final e que están xa que os últimos detalles da nave de remo, que costou traballo chegar hasta esta última fase, pero aquí estamos, non? Eu creo que e agardo que a vindeira temporada poida xa empezarse, non? O vindeiro curso poida empezarse con esa nave rematada e a punto para que os remeiros poidan ter unhas instalacións nas que entrenar e nas que poder traballar e dignificar este deporte nas mellores condicións que son as que merecen desde fai xa moitos anos. Afirmou que a trayectoria do club é merecedora de ter unhas instalacións dignas. Desde logo eu tamén quero agradecerlles a paciencia que tiveron durante todos estes anos para seguir traballando, para seguir dando o do de peito nas competicións e seguir facendo un traballo que represente a Ribeira por todo o panorama galego no mundo do remo. Así que parabéns, gracias, e eu desexarlle o mellor a este equipo de vellos roqueiros e de xóvenes promesas que vai a empezar a temporada moi pronto e que a vindeira semana vai a estar remando xa na Pobra, non? Así que agardo o mellor dos éxitos para eles, que peleen o máximo que podan, con Chapela, con Bueu, con Rianxo tamén, por suposto. A competición da Liga B arranca o sábado 4 coa disputa de 21ª bandeira Concello da Pobra. Constará de 7 xornadas e entre os mellores clasificados disputarase o play-off de ascenso á Liga A.